que é a celebrada o 7 de abril de 2026. Se hai algo que objetar. Bueno, pues entonces vamos a proceder á votación da acta anterior. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, o segundo punto da orde do día é o dictame sobre a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso, que foi dictaminada por unanimidade pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos a Economía e Facenda do día xoves 28 de maio de 2026. Vou ler en extracto o dictame. Logo de ver o escrito presentado pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático de data 10 de febreiro de 2026 de asunto información relativa á adhesión das entidades locais ao novo convenio marco en materia de envases domésticos, de envases lixeiros de papel cartón dun solo uso. Logo de ver o convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón de un só uso, asinado o 29 de xaneiro de 2026. Logo de ver o informe da técnica de Administración Xeral, que o emite con carácter favorable. Logo de ver a memoria xustificativa sobre a adhesión do Concello de Melide ao dito convenio marco, asinada polo Concelleiro de Área Económica, Promoción Económica Facenda, con data 18 de maio de 2026. Logo de ver o informe de Secretaría de Intervención asinado 18 de maio de 2026, no que se determina o órgano competente e se informa favorablemente a cesión ao dito convenio, debendo asumir a entidade local todos os compromisos aos que se lle obriga no dito convenio marco. O dictamen é o seguinte: primeiro, a adherirse ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e de papel cartón de un só uso, participando desta forma no SRAP segundo disposto no artigo 33.2.a do Real Decreto 1055/2022 do 27 de decembro, cos compromisos e condicións que nel se sinala e coa modalidade C. SRAP financia. Asimismo, a entidade designará o recuperador ou reciclador ao que lle entregará o material recolleito, comprometéndose a comunicar a devandita designación ao SRAP. Segundo, facultar ao alcalde para que en nome e representación do Concello asine o modelo de solicitude de accesión da entidade local. E, en terceiro lugar, remitir o acordo á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Asimismo, dar traslado do acordo para os efectos oportunos á entidade Servicios dos Concellos Galegos SL, encargada da emisión das facturas correspondentes a Ecoembes en canto a empresa adxudicataria do contrato de xestión do Servicio Público de Recollida e Transporte de Residuos Urbanos asimilables e limpieza viaria. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Gracias, alcalde. Nada, con respecto a este punto 2, adiantamos o noso voto na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Entendemos que é unha boa nova para Melide e tamén para as arcas municipais, a que se escolle a modalidade que non supón ningún custo económico. Polo tanto, se implica en que imos a reciclar máis e mellor, por suposto que o Partido Popular vai a votar a favor. Ben, entonces procedemos a votar este punto número 2. Votos a favor? Por unanimidade.
Dictame sobre a modificación da ordenanza fiscal número 11, reguladora da taxa por instalacións de postos, barracas, casetas de venda, espectáculos, atraccións ou recreos situados en terreo de uso público municipal. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, celebrada o 28 de maio de 2026, dictaminou por 4 votos a favor, 3 de adiante Melide e 1 do BNG, 2 abstencións do Partido Popular, a aprobación deste ditame. Logo de ver a actual ordenanza fiscal número 11, reguladora da taxa por instalacións de postos, barracas, casetas de venda, espectáculos, atraccións ou recreos situados en terreo de uso público municipal, que está publicada no BOP número 245 do 26 de decembro de 2013, logo de ver que na providencia da Alcaldía do 25 de maio de 2026 recóllese o seguinte: logo de ver a cota tributaria que figura como anexo á ordenanza fiscal número 11, reguladora da taxa por instalacións de postos, barracas, etc., regúlase a tarifa. En canto á instalación de barracas e casetas de venda con carácter puntual con motivo de festas patroais ou outros, correspondelle unha taxa de 10 euros día por metro lineal medidos no sentido máis longo. En caso de tratarse de eventos organizados polo Concello, como a Festa do Melindre, Feira do Libro ou similar, o custo será de 5 euros para cada posto caseta de venda día. As instalacións de recreo ou atraccións con carácter puntual, 21,50 euros por metro cadrado de superficie ocupada, duración máxima 20 días. Instalación de espectáculos, circos con carácter puntual, 60 euros por metro cadrado de superficie ocupada, duración máxima 20 días. Considérase de máximo interés para esta entidade local a modificación da ordenanza fiscal número 11, coa finalidade de clarificar a súa redacción e reducir a presión fiscal. Isto é a cota tributaria que figura como anexo á mesma, en concreto as tarifas dos puntos 2, 3 e 4 sinaladas con anterioridade. Co fin de que non resulten tan gravosos aos suxetos pasivos, incentivando deste xeito a súa chegada ao Concello de Melide durante a celebración das diferentes actividades festivas e culturais. A tarifa quedaría do seguinte xeito: 2. Instalacións de barracas, casetas de venda, de recreo ou outras atraccións con carácter puntual con motivo das festas patroais e outros. 1 euro ao día por metro lineal medidos no sentido máis longo. En caso de tratarse de eventos organizados polo Concello de Melide, o custo será de 0,5 euros por cada barraca, caseta, etc. Instalación de espectáculos, circos con carácter puntual, 1 euro por metro cadrado de superficie ocupada. Consta tamén o informe do arquitecto do Concello de data 9 de outubro de 2026 sobre o valor do solo do termo municipal para a valoración das tasas da ordenanza fiscal número 11. Consta o informe técnico económico emitido pola Intervención Municipal o 25 de maio de 2026 de asunto modificación das tarifas da ordenanza fiscal número 11. No que se concluye que o presente informe técnico económico xustifica que a proposta de modificación das tarifas non se axusta ou incumpra as previsións recollidas no artigo 24.1.a do texto refundido da Lei de Facendas Locales. Tamén consta informe desfavorable de Secretaría e Intervención Municipais de referencia 25 de maio de 2026, sendo que o dictamen que se adoptou é o seguinte, o que é o acordo do dictamen. Primeiro, dictaminar favorablemente a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 11 conforme o previsto no anexo que se acompaña. Segundo, expoñer ao público a modificación inicialmente aprobada durante un período de 30 días hábiles contados a partir do día seguinte á publicación do anuncio de exposición pública no boletín oficial da provincia no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide para a presentación de reclamacións e suxerencias.
Terceiro, no caso de non presentarse reclamación, se entenderase elevado a definitivo o acordo inicialmente aprobado sen necesidade de acordo plenario. O texto íntegro da modificación da ordenanza fiscal definitivamente aprobada será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica. O anexo coincide ca proposta da alcaldía que se leu anteriormente. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Respecto a este punto de orde do día, dende o Partido Popular entendemos que se podía haber aproveitado para regular outras cuestións ou igual ordenar os eventos municipais, mas tampouco imos impedir que saia adiante. Co cal, coas reservas que acaba de ler a secretaria municipal en canto aos informes desfavorables, a nosa posición vai a ser a de abstención para facilitar que saia adiante. É dicir, o Partido Popular vaise abster. É dicir, que non vai a votar a favor. Entendo, se se vai abster. É dicir, aquí levantouse un reparo suspensivo de 700.000 euros fai, pois, uns cuantos anos, e non houve ningún problema, porque correspondía absolutamente a deuda ao Partido Popular. E agora, din ustedes, eu traigo aquí esta proposta porque as comisións de festas así me fixeron chegar. Moi ben, pois non teño máis nada que dicir. En calquera caso, este alcalde vaise abster tamén. É dicir, eu voulle pedir aos compañeros que están nesa bancada que nos absteñamos e que quede a cousa como estaba. Se non temos apoio, non temos apoio. Señores, votos a favor? Non, eu teño que ter dereito á réplica. Efectivamente, temos dereito á segunda intervención. Mire, eu creo que confunde vostede dúas cousas e me parece que isto yo hai que clarificar. Quizáis na tarde de hoxe vostede está sentado na silla que preside este pleno, polo tanto é o presidente desta corporación, sí, estamos de acordo, e polo tanto é o responsable de fixar a orde do día e de traer as propostas de aprobación, sí ou non? É así polo regulamento de funcionamento das administracións locais. Polo tanto, pretende que a abstención do Partido Popular sexa quen impida que a súa proposta, que é vostede o responsable de incluir na orde do día, sexa retirada simplemente polo voto do Partido Popular. Non, mire, perdone. Se fore vostede tan áxil en facer as cousas que lle piden os veciños e veciñas de Melide, como foi nesto, que como digo, é lexítimo, é un acordo que ten o goberno, cos seus pactos, con non, ve unha necesidade, non lle pode obrigar ao Partido Popular a posicionarse, e o que está facendo é retira a orde do día para estudialo, pois estamos dispostos a poder entrar nunha comisión para poder achegar as nosas melloras ao texto. Igual o que habría que pensar é nunha política ecuánime de subvencións nominativas cara entidades sin ánimo de lucro que o único que fan é defender os festexos tradicionais da vila. Ata o momento, estamos a día 2 de xuño, non vin unha subvención nominativa incluída na orde do día para apoiar a esas comisións que agora tanto se rasga as vestiduras, que quizáis era a maneira máis liviana, sin legislar a ordenanza para que estas comisións se sentiran apoiadas. Polo tanto, vostede fixo subvencións nominativas á altura de setembro, en un ano fiscal, non recordo cal, polo tanto, non quero fallar a memoria deste pleno, pero pódese buscar nas actas, e non lle dá a gana, porque vostede, volvo a decir e reincidir, é o presidente deste pleno, e mete esta modificación. Legítimamente metida, entendo que co apoio que ten dos grupos
grupos que conforman o goberno, uns dentro, outros apoiando desde fora, e, polo tanto, o Partido Popular o único que fai é analizar as propostas que vostede trai. Con respecto, e non quero tampouco estenderme máis neste punto que vostede trai da deuda, mire, non era deuda, eran facturas reconocidas que vostede se ocupou moito en que foran un reparo suspensivo. Por lo tanto, non utilice iso, porque sabe perfectamente o que pasou nese pleno. E se tanto di que non pasou nada, vote a favor desta aprobación inicial, é dicir, ainda podería caerse administrativamente ou o Grupo Popular, no caso de meter algunha modificación que poidera ser, como digo, no senso de ordenar mellor o espazo municipal, o dominio público, ou ben apoiar a exención de certas entidades, como poden ser asociacións sin ánimo de lucro, estaría aí. Agora nos plantea unha ordenanza que de súpeto lle acorda aplicar, porque temos a conta xeral e a liquidación de súpeto e acorda aplicar, non explica na exposición de motivos nada máis que de urxencia. Claro que é de urxencia. Claro que é de urxencia, entendémolo perfectamente. Lle brindamos o voto para que salga adiante e agora rasgase as vestiduras facendo política, e teño que dicirlo, señor Pérez, da mala, porque vostede preside este pleno e é o responsable de metelo na orde do día. Se o quere retirar, retiro, pero eu reincido. Nós non imos ser os que vayamos en contra de asociacións sin ánimo de lucro que poñen o seu traballo para que todos desfrutemos. E digo eu que sendo concejal estuve nunha comisión, ainda non o vin eu pedindo polas casas. Entonces, exemplos, ningún. Moitas gracias pola súa intervención sempre tan atinada. Debolle lembrar que cando vostede presidía, onde estaba eu ahora mismo, estaba usted antes, dáballe a Comisión de San Roque, por exemplo, 50.000. Este goberno dalle 100.000, por facer unha aclaración. En calquera caso, aquí había unha ordenancia vixente que desde exactamente o ano pasado non se cobrou nunca. Non hai un solo ingreso por este concepto cando había unha ordenanza vixente. Eso sabe usted, eso sei eu, e eso ten que saber a xente. Por lo tanto, non vou a seguir con este asunto. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Seguimos ao punto siguiente. Perdón. Punto cuarto da orde do día, dictame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto das actuacións para a mellora da accesibilidade en edificación residencial mediante instalación dun ascensor colectivo na avenida de Lugo 77 Melide. Na sesión da Comisión Informativa do día 28 de maio de 2026 dictaminouse por unanimidade favorablemente a concesión a favor da comunidade de propietarios, Avenida de Lugo 77 de Melide, a bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto das actuacións para a mellora da accesibilidade en edificación residencial mediante a instalación dun ascensor colectivo en Avenida de Lugo 77 de Melide por importe de 958,82 euros. Notificar o presente acordo ao interesado e dar traslado do acordo á intervención municipal. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, como sempre facemos nestes puntos e visto o expediente concluso cos informes favorables de todos os técnicos municipais, vamos a apoiar a proposta. Votos a favor? Unanimidade. Creo que se ten que retirar Jairo, non? Carlos vive nese edificio, entón queríamos preguntar se ten ou que non, o sea, en principio non sabe.
vida no edificio non terá... Eu penso que non ten... Non, pero por si acaso que non... Non. Non entendo que non, pero xa... Bueno, sí. Dictame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% de imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio sito en Rúa Concepción Arenal 5 de Melide. Na sesión da Comisión Informativa do Pleno do día 28 de maio de 2026, por unanimidade dos 6 concelleiros asistentes á sesión, logo dos informes favorables, que antes non o dixen, acordouse dictaminar favorablemente a concesión a favor da comunidade de propietarios Concepción Arenal 5 Melide, representada nese caso por Jairo, por iso tivo que abandonar a sesión, da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun ascensor no edificio sito en Rúa Concepción Arenal 5 de Melide por importe de 1.782,72 euros. Notificar o presente acordo ao interesado e dar traslado á intervención municipal. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Nos retiramos no dito no punto anterior. Votos a favor? Por unanimidade. Se alguén avisa... As días chamadas ten a votos cadra. Bueno, o punto 6 da orde do día é a dación de conta, dictamen sobre a dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 176/2026 de data 14 de abril de 2026 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2026, do que se dou por enterada a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do xoves 28 de maio de 2026. Punto 7. Dictame sobre dación de conta do informe da intervención municipal de data 15 de abril de 2026 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao primeiro trimestre do exercicio 2026. Dictame dándose por enterada tamén a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do 28 de maio de 2026. O punto 8 é o dictame sobre dación de conta da aprobación da liquidación orzamentaria correspondente ao exercicio 2025, do que se dou por enterada tamén a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do 28 de maio de 2026. O punto 9 da orde do día é o dictame sobre dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 218/2026 do 8 de maio de 2026 de control permanente previo sobre o seguimento do control económico financiero do Concello de Melide, do que se deron por enterados os membros da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do día 28 de maio de 2026 que asistiron á sesión. Pasamos á dación de conta de resolucións da alcaldía, que, é darse por enterados dos decretos numerados do 186/2026 do 31 de marzo de 2026 ao 316 do 2026 do 27 de maio de 2026, ambos os dous incluídos. E agora ven o turno de mocións, rogos e preguntas. Hai unha moción do Partido Popular. Entón,
Primeiro vamos a votar a urxencia despois dunha pequena exposición. Boas tardes a todos. Pois nada, si trátase dunha moción para impulsar as comunidades enerxéticas locais e de autoconsumo colectivo no noso concello. Apróbase a urxencia. A continuación pase a exposición. Moi ben, pois a transición enerxética constitúe un dos principais retos das administracións públicas nos vindeiros anos e a necesidade de avanzar cara a un modelo enerxético máis eficiente, sostible e próximo á cidadanía obriga tamén aos concellos a estudar novas fórmulas que permitan reducir custos, aproveitar mellor os recursos públicos e facilitar a participación veciñal na produción e consumo de enerxía renovable. Neste contexto, as comunidades enerxéticas locais e os proxectos de autoconsumo colectivo están a consolidarse como ferramentas útiles para acadar beneficios ambientais, económicos e sociais no ámbito municipal. Trátase de modelos baseados na participación aberta e voluntaria da cidadanía, das pequenas empresas, das entidades sociais e das administracións locais, permitindo que a enerxía xerada a partir de fontes renovables poida repercutir directamente no territorio. O Concello de Meride conta con diferentes edificios, instalacións e infraestructuras públicas que poderían ser obxecto de estudo para este tipo de proxectos, tales como a Casa do Concello, o edificio multiusos, a piscina climatizada, o antigo centro de saúde, instalacións deportivas, centros educativos, locais sociais e outros inmobles municipais. Así mesmo, o ámbito rural tamén ofrece posibilidades de desenvolvemento futuro a través do aproveitamento de locais sociais e equipamentos públicos existentes nas distintas parroquias. Compre ter en conta, ademais, que o marco normativo vixente foi recentemente reforzado. A modificación do artigo 25.2 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local recoñece expresamente como competencia propia dos municipios a promoción e participación en comunidades cidadás de enerxía e comunidades de enerxías renovables, así como o impulso de actuacións de transición enerxética, eficiencia enerxética, electrificación e fomento do autoconsumo. Do mesmo xeito, a normativa estatal en materia de autoconsumo colectivo ampliou o radio de actuación entre os puntos de xeración e os puntos de consumo asociados, o que facilita que un maior número de vivendas, empresas, entidades e instalacións municipais poidan beneficiarse dunha mesma instalación de xeración renovable. Esta modificación resulta especialmente relevante para un municipio como Melide ao abrir novas posibilidades tanto no núcleo urbano como no conxunto do termo municipal. Outros concellos galegos xa están a impulsar ou estudiar iniciativas deste tipo, demostrando que as comunidades enerxéticas locais poden converterse nun instrumento eficaz para reducir a factura eléctrica, fomentar a participación veciñal, combater a pobreza enerxética e favorecer que o retorno económico dos investimentos en enerxía quede no propio territorio. Por todo o anterior, desde o Grupo Municipal Popular, consideramos necesario que o Concello de Melide adopte unha posición activa, constructiva e facilitadora ante este tipo de iniciativas, sempre baixo os principios de interese xeral, igualdade de acceso, transparencia, seguridade xurídica e viabilidade técnica. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular presenta para o seu debate a aprobación polo Pleno da Corporación as seguintes propostas de acordo. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a promover, apoiar e facilitar o desenvolvemento das comunidades enerxéticas locais e dos proxectos de autoconsumo colectivo no Concello de Melide como ferramenta de aforro enerxético, sustentabilidade ambiental, participación cidadá e aproveitamento dos recursos públicos municipais. E, segundo, estudar as distintas fórmulas de colaboración municipal que permitan aproveitar o potencial das infraestructuras, edificios e inmobles públicos do Concello para o desenvolvemento destas iniciativas, incluindo, cando resulte técnica e xurídicamente viable, mecanismos de participación municipal, cesión ou concesión de uso de espazos públicos, medidas fiscais de apoio ao autoconsumo e outras fórmulas que redunden no interese xeral da veciñanza, garantindo en todo momento a igualdade de acceso e transparencia e a seguridade xurídica dos proxectos. Ten a palabra a vocera do Beringal.
Alégrome un montón de que desde o PP vos unades a unha das bandeiras do BNG. Está ben. É unha alegría. Ten a palabra o voceiro de Melide. Vamos a ver. A moción que presentades hai cuestións, moitas das cuestións nas que estamos totalmente de acordo. Non vades inventar ahora nada novo, non? Pero quero resaltar un dos parágrafos da vosa exposición de motivos, porque creo que é a esencia do que hai que aclarar sobre estas cuestións. Decides, por todo o anterior, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, consideramos necesario que o Concello de Melide adopte unha posición activa, constructiva e facilitadora ante este tipo de iniciativas, sempre baixo os principios de interese xeral, igualdade de acceso, transparencia, seguridade xurídica e viabilidade técnica. É fundamental que poñense aquí principios de interese xeral, igualdade de acceso, transparencia e, sobre todo, seguridade xurídica e viabilidade técnica. Tamén repetides no segundo punto de acordo unha frase que tamén é importante, cando resulte técnica e xurídicamente viable. Aí estamos totalmente de acordo. Nesto hai que aclarar dúas cuestións. A primeira, cando decides que o Concello de Melide adopta unha posición activa, constructiva e facilitadora ante este tipo de iniciativas, claro, dades a entender que este Concello non fixo nada neses temas, e non é así, porque no ano 2023 xa se fixo un estudio de viabilidade dunha comunidade enerxética no Concello de Melide. 2023. Fíxose charlas sobre as cuestións, que características tiña que ter unha comunidade enerxética e cales eran as cuestións viables xurídicas e técnicamente. Dicides tamén que o Concello de Melide conta con diferentes edificios, instalacións e infraestructuras públicas que poderían ser obxecto de estudio. Xa foron obxecto de estudio no ano 2023 para este tipo de cuestións. O estudio serviu para coñecer máis a realidade sobre este tema, porque, claro, como ben sabedes, este Concello non ten técnicos, non ten xuristas que sepan deste ámbito, e nin nós mesmos, porque era unha cuestión moi recente, que foi, sobre todo, o que apareceu despois da pandemia e, sobre todo, despois da subida do IPC que hubo no ano 22, se non me engano, non? O estudio xa avisa que a legislación española non ten moi ben definida este tipo de figuras, vale? O estudio explica como o Concello podería crear unha comunidade enerxética co fin de disminuir o seu custo enerxético nos edificios municipais. Que o proceso de abrilo ao sector privado, é dicir, a vencillanza, é moito máis complexa, vale? Xa que habería que crear un xestor enerxético local, que é como unha especie de empresa pública, polo que aí interviría outro tipo de regulamentación normativa, e, por tanto, moito máis complexa. Neste estudio tamén reflite cal é o espacio disponible en todo o territorio do Concello, e os datos son moi importantes porque, por exemplo, en vivendas hai 72.985 metros cuadrados, que supón o 63% de toda a superficie disponible para a instalación de paneles solares. En espacios industriais son 23.330, o 20%, e en establecementos de servicios o 2,16%. E o municipal, o sector público, 17.000 metros cuadrados, que é o 14,7%. É dicir, que o sector privado dispón do 85,30% de toda a superficie que se pode destinar a este tipo de actividade. E o segundo punto que hai que aclarar, que é a seguridade xurídica e a viabilidade técnica, que repetides varias veces durante a vosa moción. E para iso hai informes, vale? Este Concello ten un expediente administrativo aberto que dentro do ano 23 que podedes consultar sin problema ningún, e hai que distinguir dúas cousas sobre este tema. Por un lado é sobre as constitucións das comunidades enerxéticas, e outra, que está aí subliminalmente metido na moción, é a cuestión do espacio público, a cesión do espacio público. Pois sobre a primeira, calquera veciño ou veciña podese agrupar e crear unha comunidade enerxética, porque o estudio tamén lles vale para eles, para eso se fixo, e hai 98.820 metros cuadrados para que creen as comunidades enerxéticas e funcionen sin problema ningún. O Concello tamén pode constituir a súa comunidade enerxética, pero aí interverían normas sectoriais
que complican este tema, como é a Lei de Racionalización do Sector Público, a Lei de Facendas Locais e algunhas máis. A cuestión da cesión de espacios públicos, o informe xurídico é bastante claro, porque di que a actuación de ceder un espacio público de cesión directa ou gratuita dun ben de dominio público mediante unha adxudicación directa sen título administrativo habilitante, algo que xa a priori entende quen fai o informe xurídico atópase prohibido polo ordenamento xurídico. É dicir, o uso privativo dun ben de dominio público estará sempre suxeito a unha concesión administrativa ou algún outro instrumento legal que habilite ou mesmo pois que se pretenda. É dicir, que hai que ter en contra o disposto na Lei 33/2003 de Patrimonio de Administracións Públicas, o Real Decreto 1372/1986 do Regulamento dos Bens das Entidades Locais e, por suposto, a Lei 9/2017 da Lei de Contratos. Por tanto, non se pode o Concello realizar unha cesión de uso directo dun ben público, sin facer un procedimento administrativo conforme á Lei de Contratos. Polo tanto, o informe e os xurídicos e técnicos que están no expediente pois fala sobre este punto sobre a cesión. Sobre o punto que ti recolles da modificación do artigo 25.2 da Lei de Bases de Réxime Local, hai que dicir que ven porque houve un Real Decreto Lei 7/2026 que se publicou o 21 de marzo, ainda non hai ni 3 meses, o que fai é modificar solo engade un párrafo nas competencias propias e que di promoción e participación en comunidades ciudadanas de energía e comunidades de emergencias renovables que permitan contribuir a la obtención de beneficios medioambientales, económicos, sociales en los municipios donde operan, así como el impulso de actuaciones de transición energética tales como la eficiencia energética, la electrificación y el fomento del consumo. Que quere dicir isto? Pois que se pon as competencias pero os concellos xa viñan facendo o impulso da eficiencia energética, a electrificación, o fomento do autoconsumo, etc. Iso que implica? Pois na xestión do día a día nos concellos non nos implica ningún cambio. Por que? Eu digo, porque este artigo 25.2 non modificou nin a Lei 33/2003 de Patrimonio de Administracións Públicas, non cambia o Real Decreto 1372/1986 do Regulamento dos Bens das Entidades Locais, non cambia a Lei 9/2007 da Lei de Contratos, non cambia a Lei de Facendas, non cambia a Lei de Racionalización do Sector Público, que é o que ten esas trabas a hora da administración local das cesións do dominio público. Por lo tanto, só fixen esta exposición para aclarar os dous puntos de vista. Por lo tanto, nos queremos que lle falta un punto terceiro á vosa moción que vos propoñemos para engadir, que diría o seguinte: o Concello de Melide apoiará, promoverá e facilitará o desenvolvemento de comunidades enerxéticas locais conforme a normativa vixente, cando os informes técnicos e xurídicos sexan favorables e o Concello de Melide conte co persoal técnico e xurídico suficiente para levar a cabo. Esta é a nosa proposta para apoiar a vosa moción. Ten a palabra o que defende esta moción. Moi ben. Ben, pola nosa parte, ese punto non deixa de ser máis do que nos traíamos nesta moción. O que falan respecto ao persoal técnico, ese persoal técnico tamén pode ser un persoal técnico terceiro, non ten por que ser directo, por lo tanto, non teria que ser un impedimento. Neste sentido, debería haber vontade política, que é o importante para sacar adiante este tipo de proxectos, e o que interesa, penso que con esta moción, é si van a salir adiante este tipo de expedientes, este tipo de proxectos, ou non, como se está facendo, por outro tipo de concellos aquí veciños, como o caso de Vilasantar, ou non tan veciños como en Tameiga, ou como no Rosal, en fin. Consideramos que é de especial interese para o noso municipio non quedarnos atrás neste campo, e, por eso teremos esta moción. En principio, nada máis que engadir.
Ten a palabra... Vontade política toda. Os procedimentos administrativos, sabédelo perfectamente aquí, para concluílos, ten que ter os informes favorables para que non sexan nulos de pleno dereitos, simplemente eso. E se non cumpre a lei de contratos do sector público non é culpa miña. Vale? Habrá que cumplir a normativa vixente e hai que ter os técnicos suficientes e, ademais, teñamos un informe xurídico absolutamente negativo en canto a cesión de espacios públicos de aproveitamento privado. Bien, con esos informes houve un intento de facer aquí esas comunidades enerxéticas ou comunidade enerxética neste caso e desde o punto de vista técnico faltaban moitas cuestións. Por exemplo, como os estudios das estruturas dos edificios que se podían propoñer. Segundo, saber o peso que iban soportar. Terceiro, quen iba a ter a responsabilidade en caso de que houbera un accidente grave, etc, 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 etc. É dicir, non é que puxéramos nos pegas. A cuestión é que cando as cousas hai que facelas ben. Despois tamén teño que decir que na administración tivemos baixas absolutamente sensibles, bueno, pois por cuestións que ocurren en todos os concellos e cando se goberna hai que priorizar. E, por exemplo, pois eu prioricei sacar 46 licencias no 23, 89 no 24, 81 no 25 e 50, claro, os técnicos que ten, creo que non é un diálogo, neste momento estaba falando eu. Entonces creo que o que estou comentando é que un ten que priorizar na vida. A mí tamén me gustaría outro tipo de cousas, ou mellor dentro da miña propia vida, e teño que priorizar. Cuestión, o punto ese engádese ou non? Esa é a contestación. Se se engade o punto, ese reformase desde ese punto de vista e non hai ningún problema. Entonces, co punto engadido, votos a favor, apróbase por unanimidade. Estánse executando as obras, como ben sabedes, na Avenida de América e outras rúas contiguas, e a pesar de que está en prazo de execución, queríamos saber si hai previsión de que rematen pronto, porque a afluencia de xente que vai a haber, ben sabedes, en xullo e agosto, nunha zona neurálxica de Melide. Sabedes que obras, evidentemente, sempre dicimos, son amores, pero é certo que están, pois, alongándose en certos casos para a entrada e saída dos garaxes, para a sinalización de zanxas os fins de semana nunha zona sensible. Entonces queríamos preguntar se tedes algunha, rogar se tedes algunha previsión e se a tedes que se priorice recollendo un pouco o que dixo o alcalde. Evidentemente, as obras que se están facendo na Avenida de América e anexas eran obras que conforman a segunda parte das obras que se fixeron inicialmente para poñer toda a zona aquela da mesma maneira. Evidentemente, nós temos unha previsión por parte das empresas que están executando, pero claro, o que non podemos prever é que haxa algún fenómeno meteorolóxico, etc., etc., ou algunha cuestión que os poden pedir. En calquera caso, tamén, se se refire vostede á Rúa do Ovedo, temos a confirmación tanto da Avenida de América como a Rúa do Ovedo, que nos meses de xullo estén rematadas ou a piques de rematar. Dependendo de incidencias que poidan xurdir. E como vostede di, obras son amores e hai que facelas. E as obras levan o seu tempo e crean os seus problemas. Despois a xente habitualmente está contenta con elas. Preguntas? Bueno, hai máis robos, non sei.
Imos a facer unha pregunta in voce que tamén se pode facer respecto aos decretos que hai que se traen este pleno relativos ao conservatorio sin prexuicio de outros asuntos. Non sei se se vai a contestar ou non, se vai deixar para o próximo pleno. En todo caso, vimos que hai unha comisión seleccionadora para director do conservatorio, vimos que houbo unha proactividade de parte do goberno local para devolver as tasas de matrícula que non son nada baratas de materias que non se deron, e hai unha serie de casuísticas que ainda estamos analizando respecto a traballadores de conservatorios e unha serie de denuncias que parece que hai que non hai. Entón, como aquí, e sabedes que o Partido Popular foi moi crítico cunha especie de convenio que posteriormente os técnicos municipais dictaminaron desfavorablemente, e foi un asunto que tamén fai 2 plenos, creo recordar, trouxemos tamén aquí en materia de rogo. Queremos saber cal é o horizonte temporal xa de cara ao 26-27 para que o Conservatorio de Melide vai a estar aberto, é dicir, se nos pode dar algunha información en este momento en sede plenaria, porque hai franca preocupación sobre a viabilidade que ten un centro de formación regrada en este momento. Entendo a súa preocupación, estamos facendo todo o posible desde o punto de vista administrativo e cando teñamos máis datos facilitámosos. Boas noites a todos, dase por rematado este pleno.